Pase de Bruniño para Rodrigo. Rodrigo, lanzamiento cruzado de Rodrigo. Segunda chegada do Barbadas coa combinación entre o brasileiro Bruniño e o portugués Rodrigo. Atención a xugada, é dicir, si estamos vendo Barbadas e para os que non o coñecen, é dicir, Bruniño, o xogador menudiño por dentro con talento para xugar na media punta, que ademais cando recibe o balón é capaz de xugar sempre vertical, e Rodrigo con un control é capaz de desfacerse e lanzar. É dicir, por tanto, vemos que a veces os resultados non son por casualidade, non? Que, sino que tes armas para facer dano e o Barbadas se demostra. Marco, xoga con Sidi. Sidi, agora si apreta Bruniño, consegue recuperar. Este é Rodrigo. Rodrigo, que ia tirar o cano cara André. Acaba de recibir Bruniño. Atención a Bruniño en carreira, que é un xogador moi perigoso. Apoíase en André Gonzalo, control de Alfredo. Alfredo está defendido por dous xogadores do Arousa. Sabe o Arousa onde está o perigo do Barbadas. Bruniño, Alfredo, que bonita xogada entre Bruniño e Alfredo. Vai a centrar o brasileiro, envío de Bruniño e o despexe foi de Aitor Díaz. Como ben decías aí, Fran Matos, que unha axuda sobre Marcos, o seu compañero, perfecta, porque Alfredo tiña prácticamente seguridad sobre o seu compañero e aí evitar unha acción perigosísima de contraataque do Barbadas. Hai calidade ofensiva neste Barbadas. Alfredo, con Bruniño, e Rodrigo. Con Rodrigo. Esos tres futbolistas basicamente son os pilares a nivel ofensivo deste equipo. Rápido por 2-1. Partido entre o Barbadas e o Barco. Isto podemos cualificar de derbi. Fíxate, bueno, esta mestura de xogadores portugueses e brasileiros que ten o Barbadas, que de momento está a ser explosiva. Pero este tamén é un golazo. Vaya pase interior. Sí. Non sei se é un ou un rexeitamento do guardameta. Un rexeite. Pero fíxate, primeiro, pase de Bruno. Pase maravilloso. E despois o gol de... No, pois quere facer iso. Primeiro toca, igual sai un pouco máis. Por 2-0. Pero no que lle ten que agradecer ao seu porteiro, accións como esta. Sabemos que parada de Mario despois do lanzamento de Bruniño. Domina a bola, o Rodrigo. Tentativa de bom passe para o Bruno. Quem sabe agora o gol do Guarulhos. Bateu! Gol!
camisa 10. Recebeu uma linda bola dentro da grande área. Limpa. Ele e o goleiro China. Aí foi só escolher o canto, mandar pro fundo da rede e correr pro banco de reservas do Guarulhos. 1 para o Guarulhos, Bruno. 0 para a equipe do Osasco. E aí, Tassi? Nós falávamos que o Guarulhos poderia fazer no primeiro e fez. Uma boa jogada, sobrou pro Bruno. É um jogador que tem categoria e mandou pro avante. 1 a 0, resultado lógico até aqui.